volvirnos a acompañar na inauguración desta exposición do patrimonio marítimo galego, as demarcacións tradicionais do arco ártabro a Ribadeo. Por suposto, dar as gracias a Bernardo por poder contar de novo con él esta tarde, sobre todo polas circunstancias de última hora. Sí. Bueno, algo que me gustaría destacar desta exposición é que é resultado dun traballo feito con alumnos de bacharelato, bueno, en concreto de segundo de bacharelato, do IES de Concepción Arenal de Ferrol. No ano 2008, ¿no? Entre 2007 e 2008. Octubre de 2007, outubro. E froito do traballo, pois, xurdiu o libro, e do libro, pois, a exposición itinerante que temos o gusto de, pois, de poder visitar hoxe, ¿no? Prácticamente, o libro, a exposición, é un reflexo do libro, ¿no? No que se pode ver, pois, un traballo didáctico, pero a vez un traballo de investigación riguroso que hai que destacar de, pois, a importancia de achegar os rapaces o patrimonio cultural, neste caso o patrimonio marítimo, para así sensibilizar de entidades moi cedas na historia e no patrimonio. Para eso, para chegar a unha sensibilización e concienciación que no futuro faga posible, pois, conservar este inmenso patrimonio que temos aquí en Galicia do mar. Un patrimonio que hai que ser conscientes que corre o risco, se non se poñen as cousas no seu sitio, de desaparecer e de perder. Porque, sobre todo este verán, dime de conta a riqueza inmensa que temos no mar, froito da explotación que se ven facendo del ao longo da nosa historia como pobo, e que está cheo, pois, de un montón de marcacións, de variedades, de tipos de construcción, de tamaños, de nomes. Os nomes son unha multitud. Que claro, que para a xente que non estamos familiarizados, pois, co tema, pois, que bueno, que pode chegar a pasar desapercibido, por eso dai a importancia de que tanto as administracións como os profesionais que realmente están en contacto con este patrimonio, pois, difundan, sensibilicen e cheguen á sociedade e as administracións, pero fundamentalmente a sociedade, para que así a sociedade poida reclamar e defender o que é de todos, non? E que, a verdade, que é un gusto poder despois, pois, descubrir todo o que os nosos antepasados, pois, nos aportaron, e que iso, que incidir en que hai que proteger. E bueno, ahora se vou a deixar a Bernardo que vos fale máis en concreto, polo miúdo, deste traballo que foi galardoado co quinto premio do proxecto didáctico da Fundación Antonio Fraguas e do Museo do Pobo Galego. Eso sí, un traballo dirixido por Bernardo Maiz e Enrique Freire, os dous do Instituto de Concepción Arenal de Ferrol. Eso, recordar que foron tamén os de segundo de bacharelato, os rapaces, os que con todo o seu traballo, con a dirección deles, pues, llevaron a cabo esta exposición e este libro que se podemos, pues, disfrutar aquí. Así que moitas gracias de novo, Bernardo. A ver, aclarar unha serie de cuestións. O que ven de decir Verónica libera a min de insultar a administración. Quero decir, de incitar a administración a que faga o que ten que facer para se lle paga. Porque, ademais, teño que recordar que tanto na Constitución como no Estatuto de Galicia como nas leis patrimoniais obriga as administracións a cuidar o patrimonio se xa moble e moble o que queiramos, non? Chamarlo así. O que pase é que, e perdonen se meto neste terreo, desgraciadamente, o que goberna, a maioria dos que gobernan é xente que, por decirlo educadamente, non pasa máis alá de unha lucida mediocridade e padecen dunha grande incuria, etc. Ven de decir, Verónica, unha cousa que é o seguinte: cando eu levo metido en patrimonio marítimo e noutros eidos, bueno, que non fama o caso, pois, moitos anos. De feito, fun ata e pouco membro padroado do Museo do Mar de Galicia, na Cámara en Vigo, etc. Da Directiva da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, presidente do Club Mar de Ferrol, etc. E a miña, o que me enseño a Marvel, porque, mire, eu teño do meu cuarto de traballo
ao mar, aí a distancia que daqui ao exterior. Entende, non? Daqui ao exterior, daqui. E aí é unha foto que lle viña a enseñar a unha persoa, unha foto que era un bote, unha foto blanco e negro que son eu, unha bote da miña familia que botiña 10 anos. Non? Enrique Freire, eu tamén lle direi que felizmente xubileime como catedrático do instituto en xuño de 2 anos. Estuve, mentre te podo sorprender, teño 61 anos agora, acolleme a penúltima convocatoria esa cousa que viña da LOCSE e foi o máis novo de Galicia en xubilarme naquele momento. Foi, había que xubilarse antes do 31 de agosto e o cumplo día 30. Quique Freire, catedrático de dibuixo, e Quique Freire unha vez que non podo vir, que lle teño unha enorme admiración, Quique Freire de Valdoviño, pero xa de Valdoviño, inda que se poda sorprender, para descubrir o mar foi isto, para ir ao mar era ir á praia. E punto final, non? E foi cando empezou a descubrir que o mar era moito máis que ir á praia. E Quique Freire un home que lle dou moito mérito porque Quique Freire, mentre que eu son fillo da burguesía, fun á universidade, etc, etc, etc. Directamente Quique non. Quique empezou a súa carreira profesional como aprendiz de electricista no Gremio de Electricistas de Bazán, de Ferrol. E posteriormente cando foi inxenieiro e cando optou pola docencia de enseñanza. Entón, conseguimos os dous combinarme ben a parte gráfica, que ven as fotos, son fundamentalmente cousa dela, a parte teórica e moito e os dibuixos que ven por aí son cousa dela, non? A parte teórica e a foto antigua e demais, ou os que ven reproducidos de cuadros, aquel que estuve en dali tan bonito de Bello Piñeiro, que xustamente aquel que ven ali no último panel cara a esquina, aquela que se ve unha marcación, un sol por e demais, ou que ven debaixo, de, que se ve unhas embarcacións, a ver, non se demora, non? Bien, eso é o que teño, e non tens que dar en vez, o que teño desde a miña ventana. E de que é dun pintor do Seixo, que ven a Cerán, pois así está moi bom, morto na 50, Felipe Bello Piñeiro. Esa parte foi a parte que aportei eu. E o pasamos mesmo facendo o traballo. Votamos no Instituto Comercial de Ferrol e Bacheato de Artes. E daquela convencimos con un grupo de segundo, un grupo que había de segundo Bacheato de Artes, que viñan con nos, ao principio, con enorme escepticismo. Recordo que cando ve falar este, un diseñador, Santos, que é profesor no antigo Politécnico de Ferrol, no Marqués de Suances, que é perito naval, que se dedica a levantar planos de embarcacións e a reconstruir embarcacións. Por aí hai dúas ou tres que son da súa familia, embarcacións pequenas. De entrada, claro, para ese rapaz de segundo de artes, que van de artistas, ademais, polo tanto, todo o que non sexa, dibuixo, pintura, e se importaba tres puñetas, e por que tengo yo que estudiar historia? Porque estou facendo segundo bachillerato, neno. E por que tengo que estudiar inglés? Pois polo mesmo, non? Pois, aterrizar. E se deron conta, aquí van ver, non sei, non dúbede que vos entreguei estas tres entrevistas, os portos. Os dibuixos que veredes entre unha e outra, entre un porto e outro porto, polos que fomos, son deles. Si se fixaron, hai ali unha foto moi divertida, que en Cereira está, aí, se dan conta unha embarcación encarnada, debaixo que se ven tres chalanas, debaixo unha embarcación azul, debaixo, que chamamos transporte escolar. Porque foi unha vez que preto de Cedeira o río levou a ponte e todos os nenos para ir á escola, ou a vó, neste caso, os trasladaba arrastrando con cabo unha chalana. Cando lles dixemos aos alumnos de segundo de bachillerato que preferían pintar, pois temos 30 ou 40 reproducións de eso en concreto, non? Os paraguas que se ven aí, porque chovía o día que sacaron unha foto, en todo tipo de posicións, non? E, como varios deles, varias neste caso, que a mí me gustou ainda moito máis, decidiron meterse carpinteras de Rebelo. E entonces dúas en concreto foron un que está aquí con Paco Fran, a San Ciprián da Mariña de Lugo, para que les enseñaron. Volvéronse de conta que o bachillerato de artes que estaban estudiando abría esa parte, indudablemente, cara a bellas artes, con ese tipo de cousas, pero tamén o que vamos a chamar dibuixo técnico, proxección e demais. Puxémonos en contacto, porque xa os coñecían, ademais, como uns carpinteros de Rebelo, dos pouquinhos que hai, negativo, e concretamente Fra aceptou que lle axudara a deseñar a parte de popa dunha réplica de 6 metros de eslora que pode navegar, que está actualmente adornando unha réplica do Beagle, o barco no que Darwin lle deu ao mundo, que está actualmente adornando a entrada do Museo do Mar en Alcabre de Vigo, que probamos, metímola na auga con unhas eslingas, pois que acaso iba a pique e caía, porque non ten lastre, pero flota, non? Entón, estas rapazas diseñaron o que
a parte da popa, o que sería a cámara de respecto do capitán do barco, todo tipo de cosas está diseñado por elas, non? E están intentando ese camiño por ese eido. E, por suposto, aprenderon, pois, moito, do que non coñecían. Claro, eu non conozo como é o medio escolar de Arteixo. E o Instituto Convencional de Ferrol, eu estudei en bachillerato a miña nai, estudei en bachillerato, e o Instituto Urbano, con alumnos de a 1000 metros. Cando eu empecé a ir no curso 76-77, tínhamos a sorte de que viñan alumnos de Cariño a Ferrol, das Pontes a Ferrol, de Pontevedra a Ferrol viña. E daba unha riqueza, a máis xeografía ou historia, ou bioloxía, daba unha riqueza, daba un lado que pouco a pouco foi perdendo, senón son alumnos de medio urbano. E os alumnos do medio urbano, en Coruña, desde ainda peor, consideran que todo o que este máis alá, no caso de Ferrol, da Ponte das Pías ou da Ponte das Cabras, é aldea, non? E se dan de conta que sí que é aldea. Eu sempre digo que un sol da aldea, gracias a Deus. Pero que nesa aldea un cosmopolitismo moi superior ao falso cosmopolitismo que pode haber en el barrio de las Flores de Coruña. E se dan de conta da riqueza, a edad que tiñan, claro, 16, 17, 18 anos, a riqueza cultural que hai no patrimonio marítimo que para eles de Ferrol era Bazán, Astano, Galones de la Marina e Paga de Contar. Non se conta da miña carpintería de Ribeira. Cando se... Isto foi fruto dun premio, deron bastante dinheiro para facelo, sobrounos moitísimo, encontramos unha pila de material para o instituto. E cando se deron de conta, cando se deron o premio, fomos a Santiago e viron a exposición inaugurada. Esta rapaza, sobre todo rapazas, xa digo, bachillerato de artes, deronse de conta de que fixeron un traballo positivo tamén, non? E creemos que, desde o punto de vista, non me gusta usar nada, ficáis por medio profesor, precisamente, profesor medio, nin falar de pedagogía, nin de didáctica, non? Pero aprenderá moito de común, de moito máis alá que falar con este aparato. Entende, non? Bien, que quixemos presentar? Até ese momento, estaba bastante estudiado o que as embarcacións propias do sur de Galicia. Dornas, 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 gamelas, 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 punto. E lanchas xeiteiras. De feito, ese é moito que se unha lancha xeiteira de dúas probas, cando aquí as embarcacións típicas son as que ven por aí de popa de obra, non de dúas probas. En cambio, que as embarcacións do norte de Galicia nisiquera viñan nos libros. Les vou poñer un exemplo dun autor. Un autor que escribe un libro que transcurre en parte na ría de Ferrol e dice que hai unha persoa que cruza a ría de Ferrol en Chalaba. E dicen que Edicións Xerais sería en Gamela. Mire usted, perdone, que na ría de Ferrol non hai Gamelas, hai Chalabas. Bueno, pois estuvo o libro aparcado meses, hasta que aceptaron meter a palabra de Chalaba. A ese grau chegou o desconhecimento, que ora é moito menor, en parte, modestamente, gracias a Deus. Entón, fomos dando, se se dan de conta, collimos ese marco que ven aí, ese marco xeográfico que ven aí. Despois, a posteriori, como cando vine aquí da charla que me tuvexedes fixéxedme o honor de convidarme, ampliei para o sur, por dixeres de conta, non? Pero aquí isto comeza en Orbez e remata na Galicia e Orbez, o sea, no occidente das tres. Porque aquí, nestes dous lugares que ven aquí no lado estudiado, no lado de de feito, chamámosle, non nos gustou nada chamámosle Ría de Ribadeo, pero non, e logo os estudiados que chamámosle Ría do Eo, non libre este pensar. E igual que vimos que río arriba, e vos podes sorprender, aquí pan arriba, río Eo arriba, fa unha chalana, que verán por aí que estuve, bueno, que se unha profesión en conta de espaldas, tomando as medidas, unha chalana enorme, coa que, como nos decían en Ribadeo, atrevíanse a sair a mar aberto, e nos teñen fíos de Ribadeo rescatados para meteros para a terra. Collimos todo isto. E comprobamos unha cosa que é sorprendente, claro. Dense de conta que a ría de Ferrol, quitando as construcións moitas que hai, son 25 km cuadrados de lámia de auga. A ría de Arousa, 250 km cuadrados. Van mirando, temos rías moi pequenas, pero claro, temos accidentes xeográficos moi grandes que van aillando unhas das outras. Dímonos de conta, por exemplo, que, e fíxense que curioso, de Cedeira a Cariño, Ortegal por medio, as embarcacións son diferentes, pero son enormemente diferentes. Pero que atopamos aquí a fronteira do Reo, non estude coña, a espalda da fronteira do Grelo, o Telón de Acero, e ese tipo de cousas, aquí está a fronteira do Reo, que poden ver ali que a pescar de coña. O sea, se dan conta que é unha trainera, supón, non? Pero claro,
o remo de traineiro, o remo cantábrico, que ten un equilibrio determinado, que move aquí, de aquí para abaixo, ata chegar a Ría de Arousa, temos o remo que nos, por xa mera unha chamamos remo alto, o que vamos ir ali, porque este ven aquí, por aquí por unha destas cousas, ou estará, xa non sei, que non cuente. Está aí no segundo. Aquí está aí. Mira que diferencia, este remo que ven aquí, este remo que ven aquí, este remo que ven aquí, este remo cantábrico, máis que todo. Que o que venden actualmente en efectos navales, por tanto, este que un remo feito a mano, un remo artesanal, está a desaparecer, este que o utilizará, estes dos remos son meus, este é a miña casa. Cando se vai saber como se vai estar, como se pode tener. Incluso ten elementos como este fulado que ven aquí, este fulado que ven aquí, que se dice, para que? Bueno, pois de coña se dicimos para que faga bonito, claro, cando está remando, corre auga, se produce un adrío, fai moi bonito, ¿verdad? Bueno, pero claro, eso pode facer logo cando a pasear. Pero, pregunto, e logo un señor que vai ao mar, de verdad, que vai pescar ao mar, vai andar polo carallo, con perdón, vai andar facendo o banquete. Isto simplemente a razón que ven aquí era para meterle unha cadea e que a logo de que non chegou, morreu. Entendi, non? Bueno, entón, aquí ven diferente, con bascula de maneira diferente, este remo, lógicamente, que está arriba. A fronteira do remo. Igual que aquí teñen, pero se me están falando, se me non se vela. A vela é reina, a vela é reina, a vela é reina. Pois miren ustedes. A vela que temos no norte de Galicia, esta. A vela latina, que se lle chama, de martelo, neste caso, por aí falta punta. E incluso poden ver aquí, un detalle curioso, esta lancha, que ven aquí, que ten unha vela cangreja, esta lancha chamada Flor de España, que era o señor Lorenzo, le chamaba Flor de España, porque o señor Lorenzo gana os cartos para facela, traballando en la banca, en unha fábrica de tabaco, chamada la Flor de España. E o barco de fixo ese, era unha embarcación que tiña unha vela latina enorme. Como as que ven por aí, non, pues como aquela que ven ali arriba, non, esa vela latina como a vela mundial. Hasta que se deu conta de que se dedicaba ao transporte, non andaba a pesca, en moito menos, se dedicaba ao transporte de mercancías, o seixo, a ferrote, o ferro, o seixo, se deu conta que era moito máis, cabía e moito máis caro, que maniobraba moito máis, como a vela cangrexa, e foron evolucionando. Aí chega outro elemento, que es que quero destacar. O mar non estuvo nunca inmóvil, é absurdo. O mar acolleu todo tipo de innovacións. Falaba contigo, hai un pedazo? Sí. Neto, fillo de carpinteros de Ribeiras. Fillo. E de repente dixo, bueno, que non avó, fillo, decía, non vai, cocía madeira, claro. Eso chamase que irá. E miren por donde o ilustre Jorge Juan Santacilia, no século XVIII, nos arsenais de Ferrol, empezan a contratar carpinteros de Ribeira na zona e empezan a traballar dentro do arsenal. E anota, esta gente tiene unha técnica moi curiosa para domar a madeira, que é escocerla. Eso é o nome, e recolle o nome, que é chamalle en querar, non sei, a xente chamalle en querar. Que hai outro elemento que teñen que tener en conta, a innovación constante, sería ridículo ir ao mar sin levar unha sonda, naturalmente. E bueno, entero. Sería ridículo, de unha maneira, sería ridículo non ter aceptado que pesca moito máis unha rede de fibra artificial, que unha rede de fibra vegetal. Chegou a fibra vegetal. E sería absurdo, por moito que nos poida doer os que nos gusta a construcción de madeira, non aceptar que chegou as fibras de todo tipo para os cascos. Aí onde a administración ten unha grave responsabilidade. A grave responsabilidade de intentar que a fibra está moi ben, non vamos discutir, ven por aí comparamos entre diferentes embarcacións, hai xente partidaria da madeira, hai xente que dice que navega mellor na fibra que a madeira, o aceiro, en fin, o que quita, non? Pero máis lle vai a un país que non conserva o patrimonio. Viaxo bastante. Estou convidado aí un par de meses no Museo Marítimo de Palma, en Córdoba, en Inglaterra. E vim por aquí, vim de volta cabreado, non por lo mal que me trataron, que todo o contrario, senón por culpar. Por decirles a penúltima tontería, ven, aí ten, o que está vendo. Eso é fácil. Eses dos señores, desde que os grabamos, a que fomos a unha exposición, xa morrera o máis alto que era o calado, e seguía vivo o máis gordo que era o falado. Xa morrera. A memoria, perdas. Oxe, por xe, temos medios para conservar, e até temos medios, non? Estábamos explicando, ves que é iso que fixemos. Estas son cosas que fixeron a los institutos, estas superposicións.
Aí, bueno, para ver, veñen xa non vou poder entender nada. Así, para ver, Paco Fra, mano nas mans, carpintero de Ribeira de San Cipriano. ¿No? Hai que conservar todo este sitio, ¿no? Simplemente hai que conservar. Este Paco Fra, aquel señor que ven ali, é o seu tío Gaspar, que en ese momento tiña 90 anos, e como non quería salir na cámara, salía na cámara. Entón andaba todo o tempo por detrás, ordenando dúbidas. Yo no quiero salir, no quiero falar, pero no está todo el tiempo apareciendo. Todo el tiempo apareciendo, bueno. Para acabar, que ya estoy falando de Baez. Cuando vayan por ahí, miren, okay, miren, y verán que por cada, desgraciadamente, por cada barco que mueve, y ahí colocamos algunas fotos de algún morrendo, en diferentes lugares, algún que vivo como morrea, algún que fue, un que fue regalado al concilio de Pontevedra, el concilio de Pontevedra, que hicieron morrer. Non é solo que vexamos máis rotondas. É moi curioso entrar na Coruña e coño un barco. Entrar en Ares, coño, outro barco. Sair da autopista de Pontevedra, outro. En Cabanas, outro. No, o que é que os barcos teñen que navegar. Un barco fora do mar é que non ten xeito. Os barcos no mar son moito máis pequenos do que se ven en terra, tamén lle direi, non? Hai que abrirse ás innovacións. Ahora hai un problema moi grave co sector naval. É un sector naval da área de Vigo, da área de Ferro, que está demostrando que sabe batirse el cobre. ¿No? E que outro día, non sei se os viron, aos que quero romper unha lanza por eles, os da Levante de Ferro, un programa que houve en Vigo Televisión, que deron unha lección, entre outras cosas, de, como decía a moza do meu fillo, decía, coño, como se notaba que eran de Ferro, que antes sabían de política. Pois é verdade, non? Pero hai que apoiar tamén esta pequena carpintería de Ribeira. Mire, non teño os papeles, pero non os vou sacar. Carpinterías de Ribeira en activo. De toda esa área, hai unha, no Esquío, no Esquilo, no Esquilo, no Esquilo, na parte das Torías. Vivo, en Ribeira, perdón, en Burela, Vicedo Burela, pois é Vivo, como é de Chara. Continúa e xa non ten ninguna hasta Cedeira, Isidro. Bueno, polo medio xa te gafá, perdón, en San Cipriano. Que vive, vive, aceptablemente ve, porque traballa para o Concello de Ferro. Está facendo unha marcación de serie de atrás, preguntando o tío Gaspar, tomando medidas, en fin, para de contar. ¿No? E se continúan, se van a encontrar con que, bueno, prácticamente non queda nada. En Fontán, en Orbe, nas dúas, están aguantando a conta de cunha xente extraordinaria, de Sada, os patexeiros, unha asociación, que rescataron un barco que andaba ao Patexo, suponen que aquí era xente de Liberado que estou falando, que usaba para Bono, que de feito nesa exposición e neste libro decimos como un barco desaparecido, porque realmente non o rescataron. E lo teñen, están dando cursos de carpintería de Ribeira e hasta que cheguen a Cabana, a Aguiño, non van a encontrar ninguna carpintería de Ribeira en antigo. Non? Unha profesión que houve na área ese que aí, no ano 64, no censo industrial, había no ano 74, no censo industrial, había 63 carpinterías de Ribeira, con dous homes, 4 ou 5 traballando. É un oficio que, fora de aquí, é o caso da Bretaña Francesa, é o caso de Irlanda, é o caso de Lucía de Cornualles, é o caso de Dinamarca, está enormemente valorado. E o que hai que conseguir é unha cousa que estábamos camiño de conseguir e que me alegro moito que estés aquí ti, que acabas de facer esta maravilla en Callón. Porque hai que conseguir unha rede de museos, unha rede de salas de exposicións, que sean diferentes, que potencien o local. Pensen por un momento, entran en Galicia por Ribadeo, museillo. Museillo no que hai 4 nasas, 5 aparellos, unha embarcación. Chega a Viveiro, un museo que hai 4 nasas, 3 embarcacións e 2 aparellos. Chega, non, ten que, hai que conseguir que en cada lugar se destaque o propio. Que é o propio deste lugar? Tal tipo de embarcación. Bueno, moi ben, pois facemos un museo en relación a esa embarcación. Que é o propio de aquí? A pesca de tal tipo. E senón, este experimento tan bonito que digo, o que vin eu en imaxe, nada máis, ¿no? Que é fotografía, fotografía, fotografía. Hasta non hai tantos anos, pensen por un momento, cada vez que alguén te quería dar a alta a unha embarcación, tiña que entrar unha foto na Comandancia do Xoente de Marina. Moitas delas se perderon, moitas delas se conservan. Moitas delas son moi bonitas, porque a mí era a única foto que hai do trasabó que aparece na proa da embarcación cun remo así. Para que o vexe. E demais o pone Lola, o nome da embarcación. Digo, porque é unha foto que tiña. Pois é rastrexar. Actualmente hai dos periodistas, un
bueno, Paco Fernández Rey e máis el, que estamos recollendo fotos de álbumes antigos para rotularlas, localizarlas. De feito, traía un lapicito que perdín dunha que me acaban de mandar, de non quedar no coche, non? Que la quería poñer aquí. Isto é o que tedes que temos todos que procurar que se mantenga. E para acabar, non quero facer propaganda do libro, sino simplemente unha cousa, como che decía ti antes. Este libro foi posterior á exposición. Esta ilustración, que ven que daquela ali, a primeira que ven ali, é, porque todo mundo pregunta, é dun pintor de Ribadeo que morreu no exilio a México, por republicano, que era Suárez Couto. Aí, en Ribadeo hai alguna cousa, esta encontrei en un catálogo, pedinlle permiso aos familiares e pedir un permiso para reproducir. Bien. Aclaración, segundo, o libro, que ao mellor teño dificultad de encontrarlo porque quixemos a propósito que fora editado por unha editorial de Ferrol, o Museo do Pobo Galego comprou 200 exemplares para asociacións precisamente, pero son tedes vos aí, é máis amplio co que ven aí, non? Ten máis ilustracións, ten separadores de capítulos, ten incluso que aparte de que me sinto moi orgulloso, unha vocabulario, como acabamos de comprobar en un momento falando aquí, e que a zona de Galicia, como dicía a chalana da Jamela, chamanlle de xeito diferente os peixes, as pezas do carro, pero tamén os barcos. E as pezas dos barcos, non? E con isto acabo, e aquí a exposición, hasta cando quieres vos, que non hai máis peticións. É o 30, non sei cantos lugar, non me non a pedir. E nada máis.